A Serra do Xistral, no Valadouro, é unha zona de especial protección dos valores naturais dentro da Rede Natura 2000 e da Reserva da Biosfera Terras do Miño, que coñeceremos a través da Ruta da Fraga da Furna. A Capela de Santa Filomena, no Cadramón, é o punto de partida dun itinerario circular pola Ruta da Fraga e da Furna. Construída no século XI, é unha das mostras das primeiras etapas do románico rural galego que se conservan na provincia de Lugo. A Fraga da Furna é unha das mellor conservadas do norte de Galicia, no macizo montañoso do Xistral, que separa a Terra Chá da Mariña lucense. O camiño internase neste bosque bañado polo rego da Furna, na vertente norte do Monte Cadramón. A ruta ascende pola faldra da montaña ata situarmos no punto máis alto da Serra do Xistral, o Cadramón, que cos seus 1056 metros de altitude é tamén unha das cimas máis elevadas da Mariña de Lugo. O esforzo queda compensado pola panorámica que abarca o val do río Ouro, a frouxeira tras a que se agocha Foz e Barreiros e a cadea de picos da serra. Unha paisaxe marcada polos muiños de vento. Logo de gozar destas vistas, comeza o descenso no que podemos seguir admirando a beleza deste espazo dun inmenso valor natural. Un prazer que nos acompañará ata rematar o percorrido de volta ao punto de saída, a Capela de Santa Filomena no lugar do campo.